Óscar, que se produce na costa, con problemas tamén por este tren de borrascas. Pero que está pasando, Bernardo, no interior de Galicia? Porque na Limia nos dicías antes que está caendo unha cantidade de auga inxente, non? E tanta, falamos das comarcas da Limia e tamén da Baixa Limia, Rocío. Municipios como, por exemplo, Xinzo, Sandiás, Porqueira, Rairí de Veiga ou máis o sur de Galicia, Bande, Entrimo, Lobeira, Lobios ou mesmo Muiños, zonas nas que no último mes caeu máis auga que en Madrid durante todo un ano. Falamos de case 600 litros por metro cadrado, unha cifra histórica pois que supera amplamente os rexistros anuais da capital e duplica os doutras cidades como, por exemplo, Zaragoza. De feito, nesa parte da provincia de Ourense, en xaneiro choveu 24 dos 31 días e febreiro pois comezou igual. Levan 15 días seguidos de precipitacións e o resultado vese pois a simple vista. Solos completamente saturados, campos anegados e ríos ao límite da súa capacidade. O Miño, o Limia, o Arnoia ou mesmo o Támega entraron en alerta laranxa e mesmo se rexistraron zonas en nivel vermello. Hoxe visitamos estas terras, as terras da Limia, porque non levan plantado ali nin o 30% do cereal que é habitual a estas alturas do ano. Para poder entrar a traballar en moitas leiras, calculan que debería estar sen chover polo menos un mes, Belén. Pois sí, Bernardo, xusto, polo menos un mes, estádelo vendo aquí as miñas costas, mirade para aí, que casi se pode surfear nesta leira, e xa vos dixo, é unha leira, compañeiros, non estou aquí na praia de San Francisco de Louro, ni moito menos. Que tal, Daniel, bo día? Hola, bons días. Eso mesmo, é unha leira na que ti traballas nela e aquí está sementado cereal. E que pasa aquí con tanta chuvia, Daniel? Sí, isto é unha leira que está sementada de centeo, que se sementou en noviembre, a finales de noviembre, pero con tanta cantidad de auga que para aquela esquina dali debe ter como uns 70 ou 80 centímetros de auga, polo menos. E isto que supón para vos? Pois isto supón que esta parcela, por exemplo, neste caso son 2 hectáreas, isto xa está totalmente perdida. Agora habrá que esperar polo menos un mes e medio sin que chova, que aínda sigue dando máis auga, pero bueno, se non volver a chover, polo menos un mes e medio hasta poder entrar a traballar nela, e habría que volver gastar outra vez en gasóleo para preparar, en semente, herbicidas, abonos, gastar outra vez, para que ao mellor pase o que pasou o ano pasado, que unha vez que se puido sementar o cereal de primavera, despois non volva a chover absolutamente nada nos meses de maio, junio, julio, e non se chega a criar o cereal e, polo tanto, xa nin se colla, como pasou o ano pasado. Polo que estamos vendo, ti non só te podes dedicar ao cereal. Non, claro, a ver, o cereal xa indo ben a cousa e dando boas cosechas e as ganancias que dá son mínimas, canto máis con estos problemas. O noso fuerte é a patata e tamén botamos algo de cebola. Eso mismo, un mes e medio dicíasme antes máis ou menos para poder volver a traballar aquí, pero que pasa? Que hoxe pola tarde chega Leonardo con máis chuvia e isto complícase. Claro, é que se sigue chovendo todo o que pon, que aínda pon moitos litros porque queda de semana e todo, claro, pois non sei o que teremos que esperar. Ao mellor volve pasar como o ano pasado, que hasta cerca de maio non se pode entrar nas fincas. Moi ben, Daniel, pois moitísimas gracias e xa vedes, compañeiros, esta é a situación aquí en Xinzo de Limia e mirade para aí esa leira sementada de cereal que está asolajada polo paso destas todas borrascas. Pois de novo impresionante esa imaxe que nos chega dende a Limia. Grazas, Belén, temos conexión xa con Ana Laje de Meteo Galicia. Que tal, Ana? Moi bons días. Bueno, sabes que